Boa tarde. Benvidas e benvidos a esta sesión extraordinaria. A primeiro punto da orde do día é a declaración da urxencia da sesión que temos hoxe, desta sesión plenaria. Explicas ti, Sagri, a urxencia, vale? Boas tardes a todos e a todas. O motivo da urxencia é polo tema da renovación das tuberías da cámara de válvulas do depósito de coiro, da tubaxe. En conversacións, pois, como xa se reparou varias veces, a tubaxe neste depósito, o que nos comentaban por parte da empresa que é a que revisa, pois era que xa estaba perdendo gran afluencia de auga e a posibilidade de que en calquer momento podía fallar polo mal estado que todos tedes na memoria que estaba no expediente, e que xa era inviable arranxala, entonces que habería que cambiala. Iso conlevaría que no caso de que fallara, pois en calquer momento Cangas nos poderíamos quedar sin auga. Ese é o motivo da urxencia. Ben, abriríamos un primeiro turno para que cada un diga o que considera, se o considera oportuno. Respecto á urxencia, realmente o pleno ten dous puntos. O primeiro, votar o da declaración da urxencia, e logo xa o punto en sí. Entón, abro un turno de palabras se queredes intervir, ou senón logo xa debatimos no propio punto. Pero, douno porque toca. Aurora, declina, nin Vitoria, o PSOE non. O BNG, falas agora ou despois? Agora, pola urxencia. Ben. Gustaríanos que este tema non tivera que ir por urxencia, pero os informes da UTE indicaban que as tubaxes podían fallar en calquera momento. Eles, de feito, non garantían que non garantían un tempo, e esa é a razón de que se trae de urxencia en lugar de a un pleno ordinario, e tamén a mesma razón pola que se publicou con gran rapidez, porque xa sabedes que este proxecto tiña que estar publicado durante un mes. Evidentemente agardamos que o levalo con esta urxencia, que é un xesto de prudencia, que se poida aprobar e que non nos atopemos coa situación de que en pleno Nadal teñamos esa posible ou probable falla que nos deixe sin agua a todo Cangas. Gracias. Ben, o Partido Popular que intervir agora? Non. Pois si dou por feito que non vai haber entonces máis turnos de palabra, non hai máis intervencións, pasaríamos a votar a urxencia. Ben, Loli, si votamos a urxencia e logo xa continuamos, pasamos ao punto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Dous do Partido Popular, por aí, non? Abstencións do Partido Popular e 9 do... Ti tamén te abstes, vale. 8 abstencións. Sí. Despois 10 votos a prol. No, porque nos tamén nos falta Pili. 9, perdón. 9 e 8. Sí, entonces queda aprobado por 9 votos a favor. Ben. Pasamos entonces agora ao segundo punto da orde do día, que é a proposta da Concelleira de Obras e Servizos e Mobilidade da renovación das tuberías da cámara de válvulas do depósito de Coiro. Dou paso á propoñente. Como añadido, para cubrir a necesidade da renovación das tuberías das cámaras de válvula do depósito de Coiro e de acordo coa tramitación, na aprobación das obras e instalación que realice a adxudicataria, simplemente, visto os informes do arquitecto que é favorable, visto como están, creo que todos tedes o proxecto e o antiproxecto, onde hai unhas imaxes e se pode apreciar o estado de como está a tubaxe. Sí que é certo que dentro do estudo hai
varias alternativas, que sería a tubase de polipropileno, outra de tuberías de acero inoxidable e outra de reparación de tuberías existentes. Comentar que, dentro do informe o da reparación das tuberías, pois xa é algo que quedaría descartado simplemente por como está as válvulas. Despois, explica cal sería a máis adecuada, que neste caso sería a tubase de aceiro inoxidable. Polo de agora, a proposta de resolución é primeiro aprobar o proxecto de renovación de tuberías da Cámara de Válvulas do Depósito de Coiro elaborado pola empresa cun orzamento material de 32.401,69 e, segundo, solicitar a UTE Gestión Cangas a execución inmediata das obras. Polo de agora, nada máis. Ben, pois entonces abrimos o primeiro turno de palabras. Señora Prieto, ¿no? Señora Portas. Sí. É dicir, nesta primeira intervención, a alternativa único que vai a decir é que, a empresa presenta nunha primeira instancia unha memoria que é do ano 2017, que o proxecto que se lle encarga posteriormente ten exactamente as mesmas fotos que no ano 2017, pasaron 7 anos, se supón que lle pasa exactamente o mesmo que fai 7 anos, solamente que con un incremento económico, como pasa con todos os proxectos da UTE, donde ademais se pode demostrar e ver perfectamente gracias a esas fotos que a UTE non invertiu ni un solo céntimo e ni un solo tornillo nesa calderería neses 7 anos. Xa non decimos ni tan siquiera antes. É que actualmente hasta a abrazadeira é exactamente a mesma, co mesmo sello, nin perdeu color. Entón, si realmente esta renovación tubaxe era tan importante e tan imprescindible como marca ademais o escrito que pon a responsable da UTE, quero recordar que neste ano, no 2024, cando estivemos todos os grupos reunidos coa propia UTE e nos fixo chegar un listado de obras necesarias e inminentes e imprescindibles, non constaba o depósito, non estaba o depósito, e isto foi fai uns meses. Entón, o que demostra que a UTE, vai facendo propostas según lle parece para ir gastando do plan de inversións que non se atallen á realidade que estamos a vivir nese depósito, que tampouco entendemos porque desde agosto se trae por urxencia, se considera que é urxente e estamos en decembro, cando además estamos falando dun proxecto de 32.000 euros. Pero recalco, a urxencia que ten agora a UTE non a tiña fai 3 meses. Porque o fixeron por escrito, o informe, e en ningún momento aparece ese proxecto. E, ademais, as fotos e a situación da calderería é exactamente idéntica á do ano 2017. Entón, quero que se nos explique que é exactamente o único que se modificou ou onde están os 200.000 de mantenimento que ten que facer a UTE todos os anos e que non consta, al menos non aquí. Pola parte que a mí me toca, dende que collín esta concellería, cando me reunín neste caso ca UTE, sí que é certo que soldaron en varias ocasións, ou eso comentaban, pero nas últimas conversas que tuven con coa empresa ou con ela, neste caso, sí que xa empezaba a ter pérdidas bastante importantes e que a hora de soldar xa era inviable. De feito, no proxecto hai varios buratos dentro da tubase, que xa é imposible de atender. E iso é polo que se trae urxencia, porque o que non vamos a pretender é que Cangas en calquer momento se quede sin auga. Eu, como non son técnica, pero cos técnicos que falamos tamén por parte do Concello, sí que nos dixeron que era bastante importante facer esta renovación. Polo de agora, nada máis. Sí que teño que darlle a razón á concelleira Victoria Portas nunha cuestión. Ao parecer, non se fixo o mantenimento adecuado nestes últimos anos de esta e outras instalacións, e, como ela mesma dixo, hai 7 anos xa houve un aviso de que era necesario facer este cambio,
E, ao parecer, o goberno municipal que había hai 7 anos e ata agora, antes deste, pois non lle deu a demasiada importancia ou non lle fixo as exigencias necesarias á UTE que nos reclaman constantemente para outras cuestións para o mantenimento desta infraestructura en concreto e nos atopamos con que, unha vez máis, efectivamente, por falta de mantemento, pero por o que parece tamén, a pesar de que o goberno anterior o sabía, por falta de control dese goberno de este problema, cando finalmente a UTE avisa de que se está perdendo agua e que se pode directamente quedar sin suministro todo o Concello, pois hai que actuar con rapidez. E así estamos, efectivamente, ten toda razón, actuando a prisa, correndo, porque por falta de mantenimento. Falta de mantenimento que tampouco, evidentemente, como dixen, se preocupou os gobernos anteriores, a pesar do aviso que a propia Vitoria Portas recoñece de ter ese tema controlado anteriormente. Gracias. Boas tardes. Antes de nada, quería denunciar o feito que nos enteramos do día e hora deste pleno extraordinario pola prensa, mellor dito, por un periódico de Redondela. O normal é que se traslade a convocatoria oficial aos diferentes grupos da corporación ou que se chame os portavoces para informar da data e logo se o queren coller e publicar, como se o publica, no Ola ou no Pronto. Non é normal que o xoves 5 de decembro amaneza publicado neste xornal o día e hora do pleno extraordinario o secretario convocounos ás 15 horas dese mesmo día, 8 horas máis tarde da súa publicación, excepto que ese xornal sexa o boletín oficial deste goberno. O xornalista ten que buscarse a vida, iso chegamos a entender, pero ustedes como goberno e como políticos cobran un soldo de ser profesionais e cumplir cos cauces oficiais desa notificación, polo que lle pido á señora alcaldesa que manteña o protocolo oficial de como se deben facer as cousas dende a administración. Feita esta aclaración, imos a entrar no tema do que é este pleno extraordinario. O goberno trae a pleno a aprobación do proxecto para a renovación das tuberías da Cámara de Válvulas do depósito de Coiro en Sielas. O Partido Popular de Cangas, lóxicamente, que quere que se repare, quere que se arranxe, quere que se sustitúan, pero facendo as cousas ben, para que os veciños teñan un bo servicio. Pero outra vez denunciamos que sexa o proxecto feito pola propia concesionaria, que lle poñan os precios de arranxo á propia concesionaria, que as obras as faga a propia concesionaria, que a dirección e a supervisión das obras a faga a propia concesionaria e finalmente nos lo tenemos que creer e os cangueses pagamos o que nos conta a concesionaria e punto. En plenos anteriores, e non fai moitos meses, houbo que rectificar ou que retirar un proxecto da concesionaria para a súa modificación e revisión ante os erros escandalosos que presentaban varios precios. E quero pensar que non o fixeron por mala fe. Ante este panorama, volven a fiarse e meten o lobo outra vez a facer o proxecto, a obra, a dirección e a fiscalización. Cos vos técnicos que ten o Concello de Cangas e este goberno mete o raposo no galiñeiro. Non se dan conta que xa lles van faltando as galiñas? Dito de outra forma, teñen esgotado o plan de inversións e, por exemplo, os vertidos continúan sen arranxar. Iso que non é por falta de avisalos. Por agora, nada máis. Ben, segundo turno de palabra, pode abrir, non? Victoria. Ben. Vou dicir ao concelleiro de Urbanismo, eu vou recordar que no ano 2017 a concelleira que levaba esa área era do seu propio partido, pregúntelle por que o desbotou. Pero polo mesmo, estaba defendendo non todo o contrario, por si se malinterpretou. Estou dicindo que a UTE, como sempre, nos infla a proxectos por rexistro, alegando que temos que arreglar todo porque o mantemento é cero desde o mesmo día que firmou o contrato. Entón é normal que todo se volva vello. O que se demostra é que se na memoria do ano 2017 non era nin tan urxente cando aguantou 7 anos sin ningún problema, nin é tan urxente en este momento porque nin tan siquiera soldaron. Miren o proxecto, non lle tocaron. É que non saltou nin a pintura. Nos mesmos sitios que estaba oxidado, sigue oxidado, e nos sitios que había pintura azul, sigue a pintura azul. E que ademais o miramos con detenimento. Pero xa nin é eso. Nós o que nos expoñemos é, o día 20 de agosto, a UTE comunica por escrito a este Concello, 20 de agosto,
que é super urxente resolver a calderería do depósito de Coiro. Ben, estamos falando dun proxecto con IBE de 32.000 euros. Fagan unha licitación, en menos dun mes tiña unha calderería nova e ademais ya aseguro que por moitísimo menos cos 32.000 que aquí presentan, porque é os pasos normais que fai a UTE. Entón, siguen tirando dun plan de inversións que non sabemos en que situación están apelando a unha urxencia. Fai 3 meses que se lles comunicou que tiña fugas e as fotos non demostran tales fugas porque a calderería non está inundada en ningún charco de auga e non la traen aquí dicindo que está peor que estaba, sinceramente. Sigue mal, estaba tan mal como estaba no 17, pero tampouco vai a explotar o depósito de Coiro. É dicir, se existe a urxencia, actúen, teñen cartos na partida para poder facelo. Puderon haber sacado pola mitad do precio que ven aquí. Yo recalquei no proxecto do Espírito Santo e yo vamos recalcar aquí. Este proxecto está por encima do prezo que está no mercado, está por encima, e o levamos visto en todos os proxectos da UTE. É necesario, de verdade, gastar 32.000 euros do plan de inversións, se é que aínda nos queda plan de inversións, para cambiar uns tubos. De verdade que o Concello, cando acaba de aprobar un orzamento por 19 millóns, non ten 32.000 euros para cambiar uns tubos, porque ao final o vamos a asumir igual, con plan de inversións e cos cartos deste Concello. Tamén di que se soldaron, que se cambiaron cousas nas tubaxes. Lle recomendo, vexan as fotos, son as mesmas. Aquí non hai mentira nin cartón, son eles mesmos quen fan as propias fotos dos propios proxectos. Nós non somos quen decimos que non se arregle. Nós estamos dicindo como se debería arreglar. O avisamos nos plenos anteriores co Espírito Santo, o reiteramos hoxe. Os precios están inflados, non existe tal urxencia. Se estamos 3 meses máis tarde aquí, non me vou meter xa na fecha do pleno, porque xa comentei o que pensaba na xunta de voceiros do seu momento, e por 32.000 euros se hubiera licitado por este Concello e hubiera salido por moito menos e a obra neste momento estaría rematada, sin necesidade de ir ao plan de inversións e seguir debéndolle cartos a UTE, e que non o entendemos. Vou empezar polo señor Rafa Soliño. Creo que non se comunica moi ben entre vostedes, porque sí que se lle comunicou a un dos seus compañeiros que iba a ser o luns ás 8. O mellor debería de ter un poquinho máis de comunicación. Modificar precios. Recórdolles que o contrato no que estamos agora mesmo foi firmado polo Partido Popular, polo goberno de vostedes, non polo noso. Cando di da obra do Espírito Santo, creo que se lle comentou que íbamos a ter unha reunión para explicarlle aos técnicos municipais por que hai ese importe do Espírito Santo. Sí, señora Portas, eu non teño por que dubidar dos informes técnicos tamén deste Concello. Eu non son técnica, eu só lle podo decir que entrei o 16 de setembro, que cando se me comentou isto pedín o antiproxecto, leveino a publicación, esperei 30 días. Para min, como veciña de Cangas, sí que é importante que os veciños de Cangas teñan a auga, algo que é imprescindible para nós. Se así o require, é tan urxente para os veciños de Cangas, e eu que son veciña de Cangas así o considero, trúxeno a este pleno por iso, porque non quero que os veciños de Cangas corran o risco de quedarse sin agua. Polo de agora nada máis. Señor Martínez, as comunicacións de un pleno sempre se fixeron a través da sede, non nunha terraza ou dunha cafetería. Na xunta de portavoces, cando se falou deste tema, dentro do goberno comentaron que o depósito tamén suministraba auga a vivendas de Moaña. Gustaríame que mo confirmen, e se é así, porque se é certo, eses traballos tamén os debería de pagar no seu correspondente porcentaxe o Concello de Moaña. Entendemos que sería o máis lóxico e correcto que cada un teña que pagar o seu. Entendemos eso, porque se é así, gustaríame que se repartira o que é esa factura.
Examinada a documentación, hai certas cousas que me chaman moitísima atención. Unha combinación de deixadez do goberno e os avispados da concesionaria. O que se vai a facer é renovar as tuberías da cámara da válvula do depósito de Coiro e se trae como unha medida urxente. Non vou a discutir se é urxente ou non é urxente. Se os técnicos o din, teremos que fiarnos e punto deses técnicos. Pero na documentación do expediente aportan unha memoria valorada desas tuberías con fecha, con data do abril do 2017. Estamos case no 2025, onde se aprecia unha foto dunha tubería chea de óxido en mal estado con un coste de reparación de 15.000 euros. No mesmo expediente aporta, lóxicamente, o proxecto da renovación desa mesma tubería, donde se trae con fecha de novembro do 2024, donde o redactor do proxecto nin se molestou en cambiar a foto. Opino que nin siquiera estivo ali, porque truxo a mesma foto do 2017, con un coste de reparación de 32.000 euros. Dicen antes que non ia a discutir se era ou non urxente, pero como se confirma, tanto a concesionaria como os diferentes gobernos de Cangas dende o ano 2017 erades conscientes de como estaba esa tubería aí. E aí quedou sen facer, agora por urxencia. Tamén curioso, o que antes podía arranxar en 15.000 euros, agora imos pagar 32.000 euros. Ata aquí chega a deixadez do goberno de Cangas respecto a esta obra. Pero sigo insistindo, o por que se chegou hasta este punto. Non creo que de repente todas esas tuberías se puseran mal. Óxidos, roturas, pérdidas, fugas. É dicir, esta degradación do estado das tuberías foi nun tempo que a concesionaria non fixo as mínimas, é dicir, algo, labores de mantemento, e o resultado é este, agora depresa e por urxencia. Esas tuberías, ao igual que o resto da rede, terían que ter, por parte da concesionaria, un mantemento que lle corresponde por contrato. Vistos indicios, ese mantemento foi escasito ou nulo, e agora chamanlle problema urxente. E toca a sustitución das tuberías a cargo do Concello, a cargo de todos os cangueses. Resumindo, a concesionaria forrase o mantemento durante todos estes anos desa tubería e agora a sustitución de toda esa tubería a van a pagar os de Cangas, o Concello de Cangas. E isto é o avispado que anda a concesionaria e dende o goberno seguen vendo para outro lado, van o fácil e sen fiscalización, polo que solicitaremos un informe dos técnicos municipais do estado desas tuberías, un cronograma e a causa de por que chegaron a esa situación. Unha situación urxentemente surrealista. Isto só pasa en Cangas. Nada máis. Bueno, solo decirle ao señor Soliño que esta empresa, recórdelle que a contrataron vostedes e que este goberno só está sufrindo a súa contratación. Entón, bueno, sí, a este goberno o único que lle preocupa e lle preocupará é que os veciños de Cangas non se queden sin auga. E a responsabilidade da empresa o mellor queda na súa conciencia. Non hai nada máis. Ben, pois rematados todos os turnos de palabra, podemos pasar a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Nova prol, 8 abstencións. Sí, bueno, pois queda aprobado, sí, por 9 votos a favor. Aquí remataría este pleno de hoxe como pleno extraordinario. Non hai turno de rogos e preguntas.